O edil de Deportes do Concello de Vilagarcía presentou esta mañá en rolda de prensa os detalles referentes á 15ª carreira nocturna que se celebrará na capital de Arousa esta fin de semana e na que xa hai inscritos máis de 200 deportistas que se agruparán en diferentes categorías. As categorías desta carreira serían de dos nados de 2012 e posteriores que correrán de 100 a 150 metros e a saída será ás 9 da tarde. Posteriormente, ás 9:15, e xa serían para os nados de entre o 2010 e 2011, e sería xa unha distancia de 500 metros. Os nados entre o 2008 e o 2009, e 2006 e 2007, xa correrían 1000 metros, e a saída sería ás 9:30. E, por último, os nados entre o 2004 e o 2001 correrían 4000 metros e a saída sería ás 21:45. Esta proba estará dentro do calendario da Federación Galega de Atletismo e dentro do convenio existente entre a Federación e a Fundación de Deportes. Juan Miguel Doval, director da Fundación, explicou o percorrido da categoría absoluta polas rúas vilagarciáns. Logo, a proba absoluta son 3 voltas a un circuito, son 9.999 metros, que sería Ribero, xa a saída na Avenida da Marina, dá a volta por Ribero de Aguilar, éntrase no Peirao Deportivo e dáse a volta na rotonda que teñen ali con bancos, saese dirección Vilasoán se continúa por Ribero de Aguilar e Valle Inclán hasta a altura da gasolinera, ali dáse volta, se entra por García de Camaño, por detrás da plaza, se dá a volta á plaza e se volve por Alexandre Bóveda outra vez hasta Valle Inclán. En Valle Inclán se volve a hacer hasta chegar a Elipidio Villaverde e a Avenida da Marina. É dicir que, bueno, que para a proba contaremos tamén con Alberto Rey, que está aquí con nós, que será o speaker da proba. Xa ten feito outros anos, tanto na carreira como, ben sabedes, tamén na Festa do Deporte. A celebración da proba contará de dúas partes, unha dedicada aos máis novos e outra que será relativa á proba absoluta, que se disputará ás 10:30 da noite cun percorrido de case 10.000 metros.